Pois antes de poñerme a escribir, lóxicamente, tiven que poñerme a ler. E o feito, pois este de que lese con abundancia, pois penso que se debe en boa medida a que cando era cativo, cando tiña uns 7 anos aproximadamente, padecín unha grave doenza, para aquela época. Estou a falar lóxicamente de fins dos anos 50, principios dos anos 60. E como eu son fillo único e os meus curmáns non vivían exactamente no mesmo lugar pois onde a min, había unha certa distancia con respecto a eles e con respecto a outros rapaces da miña idade, pois a verdade é que pasaba bastantes horas só. Daquela, pois, a única maneira de facerlle frente a ese tempo, e estou falando nunha época na que as televisións aínda non chegaran ás casas, ou polo menos non era a norma habitual, pois era ler, co cual realmente pois o que me fixen foi un lector empedernido de tebeos, moitas horas lendo Capitán Trueno, Jabato, Guerra del Antifaz, etcétera, etcétera. Creo que dai data o feito de ser lector, non? Neste caso, lector por necesidade. O de comezar a escribir, pois, de que ver ca televisión. Ten que ver co feito de que, xa sendo estudante de bacharelato, pois estou falando dunha época na que funcionaban moito as series de televisión, que sei, Viaje al fondo del mar, La gente de Cipoll, Bonanza, Cheyenne, etcétera, etcétera, non? Daquela, pois, un xogo típico de rapaces pois consistía en xogar a esa serie e repartirse os papéis de cada un dos membros da serie. Pois eu empecé a ter certo xeito en facer guións alternativos, o sea, facía guións de Bonanza e facía guións de Viaje al fondo del mar para xogar entre os amigos. E a verdade, pois, é que os meus amigos, os meus colegas, como se diría agora, parece que lles parecía ben e pedíanme que lles fixeran máis. Pois cheguei a escribir moitos guións entre comiñas, lóxicamente, pois para xogar entre nós. De aí eu paso a escribir con pretensións, pois creo que foi relativamente espontáneo. A verdade é que non o sei, non podo dicir en que data precisa. Eu supoño que cando tiña 16, 17 anos comecei a escribir as primeiras cousas que tiñan xa pretensión, non? Que quería que fose, digamos, literatura culta, por chamarlo de alguma maneira. Pero o de ser realmente escritor, é algo que empezo a asumir máis ou menos agora mesmo. Digo o seguinte: cada vez que escribín unha cousa de ficción, sempre pensei que podía ser a última, e non por ninguna sorte de fatalismo. Creo que sou unha persoa bastante optimista en xeral, senón porque pensaba, despois disto terei outra idea que se me veña á cabeza, non? Terei algo máis que contar. Como agora se van unhas cuantas, como un vai cumplindo os seus aniños, pois teño a sensación de que probablemente pois fose iso que me deitase o deus dos oficios no ido. Canto a escribir en galego, iso debeuse a que, sobre os 16, 17 anos, eu sei que escribín en castelán e en galego. O que sucedeu é que aos meus propios amigos, as persoas que me rodeaban, pois dixéronme naquela época que escribir en galego porque se me daba moitísimo mellor, que realmente que parecía máis auténtico, que parecía máis lóxico, máis meu o que facía. Xa dous deses amigos pois son dos escritores actuais, Miguel Matofondo e Francisco Salinas Portugal, e os dous me dixeron, pero que realmente tío que saí ben escribir en galego. E no caso de Francisco Salinas Portugal, dixome, e ademais de escribir mellor narrativa que poesía, que eu comecei facendo os meus pinitos en poesía. E fixenlle caso, non sei se para sorte ou para desgraza dos lectores,
Pero, bueno, este é o proceso que me levou ata aquí. Dicir que, de alguma maneira, podo facer miñas as palabras de García Márquez con perdón, dada a enormísima diferencia que hai entre don Gabriel e un servidor, pero bueno, que sí que escribo, pois para que me queiran máis os meus amigos, mentre un día deste non me apedreen, claro.